Facer a compra dende a casa sen ter que pasar pola tenda é xa unha práctica bastante estendida. Unha facilidade que nos aforra tempo e que nos aporta comodidade. Pero imagínense poder mercar directamente na granxa na que se producen as leitugas, as patacas, a carne ou o viño. Pois isto é un servizo posible xa en Galicia gracias á iniciativa de cada vez máis agricultores e gandeiros que se suman a botar man do comercio electrónico para darlle saída aos seus produtos. Algunhas desas iniciativas presentáronse nas quintas xornadas organizadas pola Axencia Galega de Desenvolvemento Rural que tiveron como tema central a implantación das novas tecnoloxías e o comercio a través da rede. Un exemplo é a web Granxa Familiar, un sistema de información digital para a venda de produtos agrarios en internet que comenzou a andar en setembro do pasado ano. Un espazo no que 17 produtores de toda Galicia mostran o seu traballo e os seus produtos. Granxafamiliar.com ten varios obxectivos, non? Pero digamos que entre os máis principales contamos, por exemplo, a revalorización da cultura galega no medio rural, incrementar as rendas dos gandeiros, evitar as comisións dos intermediarios e lógicamente, o que levar ao medio rural as novas tecnoloxías para romper un pouco que é a brecha digital. A páxina está aberta á entrada de máis produtores que poden vender os seus produtos directamente sen intermediarios. En principio non hai ningún requisito, é dicir, calquer granxeiro pode participar neste proxecto. Ten cabida a venta de calquer produto, carne, produtos de horta, noces, mel, queixo, etc. Ademais de ofertar os produtos, as explotacións mostran como é o seu traballo diario, cal é o hábitat no que cultivan ou crían e ofrecen tamén a posibilidade de que o consumidor os visite. O noso que facemos é visitar in situ todas as granxas e recopilamos material tanto sonoro como visual, etc. Entón, facemos unha entrevista en profundidade estes granxeiros, entón nos explican todos os produtos que van a vender, non? Incluso, se eles están interesados en que calquer persoa a nivel persoal, a nivel de centros, escolas, etc., podan visitar e comprar os propios produtos in situ. Un servizo similar, pero a nivel estatal, é o que ofrece a web directodelcampo.com, na que teñen cabida actualmente uns 20 produtores galegos, 2.400 que recolle a páxina. Para o seu director, a clave de vender por internet é asociarse. Mi fórmula de pensar es 2 y 2 en internet no es 4, es mucho más. Y si Google, ¿no?, ayuda muchísimo más aún. Entonces la idea es ser muy potentes para que la gente, buscando cualquier tipo de producto natural en internet, pueda encontrarnos. Encontrarnos es básicamente Google, ¿vale? Por tanto, nosotros lo que hacemos es, somos un soporte muy potente al tener 1.400 productos y abarcar diferentes categorías de productos. Entonces desde ahí se puede muy fácilmente encontrar. A súa plataforma ofrece tamén a compra de produtos do campo ou do mar para ser levados aos fogares directamente dende os produtores. La verdad es que intentamos ser muy simple. Sabemos de que hay una brecha digital muy importante en el sector y lo que intentamos justamente es dinamizarlo y hacerlo sencillo y asequible. La idea es que nosotros nos ponemos en contacto con ellos, les facilitamos cómo deben enviarnos la información y nosotros preparamos la ficha y preparamos todo para que ellos lo tengan que hacer. Lo único que tienen que ser es que puedan tener un correo electrónico o algún método de contacto. Incluso por SMS les podemos mandar sus pedidos. La idea está en que, digamos, que los pequeños productores puedan tener acceso a internet. A oferta de alimentos é moi variada. A ela pódese acceder por categorías ou buscando por provincias para así poder obter os produtos típicos de cada terra. Se está vendiendo muchísimo, por ejemplo, la naranja, por un tema de marketing que han realizado en Valencia muy potente, en el cual la gente sabe que puede comprar naranjas directas del árbol en 24 horas de Valencia. Nosotros lo que tenemos truchas, tenemos jamones de aquí de Galicia, tenemos quesos, pero también de todo el resto de España. Son 1.400 productos reunidos en 250 productores diferentes. Tenemos aproximadamente, creo que son unos 20 productores de aquí, tenemos de conservas, tenemos alguien de jamones, tenemos truchas y tenemos quesos, ¿vale? Estamos aquí justamente para poder dar a conocer a mucha más gente y poder abarcar mucho más el producto gallego a venta nacional. Este servizo é rendible e práctico non só para quen produce, senón tamén para quen merca. Un cliente con pouco tempo libre, pero que quere alimentarse ben.
Sí, el perfil de personas que compran a través de nuestra página es lo que nosotros le llamamos, un poco en broma, por supuesto, es la maruja high-tech, ¿no? Es una persona entre 35 y 45 años, mujer, que trabaja en oficina, normalmente en gran ciudad, en Barcelona, Madrid, Bilbao, que le gustaría desayunar por la mañana un buen zumo de naranjas o comer un buen jamón o recibir una buena carne, incluso ecológica. Y eso para ella le es muy difícil por su horario. Entonces la persona compra y recibe normalmente los productos incluso en su lugar de trabajo, como es vía mensajería, él lo recibe en su puesto de trabajo, él se lo baja a su coche y cuando llega tarde a su casa, él ya tiene unos productos de primera calidad en su nevera. As xornadas de Agadir servíronos tamén para descubrir datos sobre a implantación das novas tecnoloxías no rural. En contra do que poida aparecer, no campo hai un bo índice de conexión a internet. Non está nada mal, máis ben, está moi ben a utilización que se fai do ordenador para aqueles que teñen ordenador e ademais teñen internet contratada. En realidade, as porcentaxes de utilización e de acceso a internet no hábitat rural son superiores aos da cidade e aos das vilas. Agora ben, o número de ordenadores instalado é moito máis baixo e o número de contratacións a internet tamén. Pero, de algunha maneira, eu o que quixen por de manifesto é que, por un lado, tamén de 2006 a 2007 aumentou moito máis a compra de ordenadores no medio rural que nas vilas e nas cidades, e que, por outro lado, cando estes ordenadores se compran no medio rural e se contrata internet, que se utilizan porcentualmente moito máis que nas vilas e máis que nas cidades. A carencia de infraestructuras e de formación son os dous principais cabalos de batalla na implantación das novas tecnoloxías. De formación e de coñecemento das posibilidades, porque claro, aquilo que non se coñece, pois tampouco non se anhela. Sí, o esforzo que vamos facer con un préstamo que fai o Ministerio de Industria a Consellería de Innovación e Industria da Xunta de Galicia, pois pensamos que vai paliar moito do problema que hoxe temos de falta de infraestructuras na poboación diseminada. Neste senso, traballan as Consellerías do Medio Rural e de Industria dentro do Plan Estratégico da Sociedade de Información 2007-2010 e cos investimentos do Plan Líder. Dentro dese programa de desenvolvemento rural, os proxectos relacionados co desenvolvemento das TICs no medio rural van ter encaixe, por un lado, na convocatoria de proxectos dinamizadores para as áreas rurais de Galicia, onde se poderán financiar proxectos empresariais que teñan como unha parte sustancial a incorporación das TICs e tamén proxectos de mellora dos servicios, tanto por parte de entidades sin ánimo de lucro como de administracións públicas locais, relacionadas tamén coas novas tecnoloxías. As tecnoloxías da información e da comunicación, as TICs, figuran como prioritarias nas estrategias de medio rural para conseguir a superación da fenda digital. O desenvolvemento das novas tecnoloxías e a súa difusión no medio rural constitúe para nós un dos piares sobre os que construir ese novo medio rural do século XXI. Un medio rural que ten un enorme potencial no contexto europeo actual, a propia produción de alimentos, que fai uns anos se nos presentaba como algo antigo e con pouco potencial, no novo contexto a nivel mundial estáse revalorizando como o que sempre foi, unha produción estratégica. E nos aspiramos a que Galicia consolide todo o seu potencial na produción agroalimentaria con métodos de transformación e comercialización á altura do século XXI. O obxectivo do Goberno é que o remate do Plan Estratégico da Sociedade da Información en decembro de 2010 o 98% da poboación galega poida conectarse a internet se así o desexa.